Hola. Bo día, compañeira. Que era iso que me queres ensinar con tanta ansia? Agarda. Aquí. Vaya, pois, sí que cambia. Claro, un tempo novo, un logo novo e o que está por vir. Todos os cambios para mellor son sempre benvidos. Entón, que pensas? Pois, conservamos a estrela E as cores? e ponme nela. A verdade é que é moi visual e imos ir afacéndonos a él a medida que o vexamos. Sí, estou seguro, porque a esencia é o mesmo. Entón, gustache? Cada vez que o vexo gustame máis. E agora haberá que renovar todo o material. Imos ter que facer limpeza nos locais e algún vaille facer falta un camión de obras. Sí, vai ser un traballo importante, pero valerá a pena.